O acto en Ribadumia comezou cunha actuación musical por parte dos alumnos do Centro Educativo da Vila. A continuación, na sala de plenos, os presentes con camisetas, globos e pancartas negras mostraron a súa repulsa á violencia de xénero. O alcalde destacou a importancia de realizar estes actos cos nenos. Nos entendemos que os nenos é donde máis, debemos de traballar, porque gracias a eles, pois, se coa súa aportación ao longo dos anos, pois este problema pois vai deixar pois de existir. Por lo tanto, sabemos que é un proceso lento e nos debemos de sumar todos, e aquí temos que agradecer a todos os nenos e a todas as nenas por sumarse a esta iniciativa e facer máis visible un problema que existe en todas as partes do mundo e cada un que poidamos aportar, pois poidamos tratar de solucionar. Posteriormente, foi a quenda do alumnado dos centros educativos do Concello quenes denunciaron a violencia de xénero e aqueles que non a condenan. Unímonos a esta acción social contra as violencias machistas para manifestar a máis absoluta repulsa ante todo tipo de violencias contra as mulleres. E de xeito máis enerxético a súa consecuencia máis extrema, os asesinatos. Queremos precisamente incidir na prevención, facendo o chamamento de contra as violencias educación. Tamén queremos denunciar a complicidade de quen acubilla e silencia estas violencias, porque quen actúa con complicidade e mirando para outro lado tamén é culpable. No acto participaron máis de 50 nenos e nenas. Para finalizar a movilización, xuntáronse na praza do Concello para formar un lazo humano como denuncia a violencia de xénero.